esta nova cita electoral que temos o 10 de novembro é a demostración e a foto perfecta do fracaso das forzas políticas estatais, da súa incapacidade para poñer os problemas da sociedade por riba dos seus intereses partidarios. Este fracaso puxo tamén de manifesto outras cousas. Durante estes 7 meses, Galiza seguiu estando ausente. Nunca foron as necesidades de Galiza nin os nosos problemas, nin os de Pontevedra, unha das prioridades sobre as que se estivo falando estes 7 meses, nin nas legislaturas anteriores. A verdade é que afrontamos estas eleccións para que ese fracaso das forzas políticas estatais, tanto da igual do bipartidismo que da nova política, que aquí tamén conocemos moi ben, se convirta nunha oportunidade para Galiza, que se convirta nunha oportunidade para Pontevedra, que a xente, ese entendo que ten que ter, ese cabreo ante a incapacidade de chegar a acordos, de falar e de dialogar, pois o convirta nunha oportunidade para que Galiza teña representación e que faga algo diferente o 10 de novembro. Fracasaron no seu intento que a xente aposte e que apoie a unha candidatura como BNG, que só ten a cabeza posta neste país e que o único que pretende é que Galiza teña dignidade e respeto que se merece. Para iso presentamos unha candidatura, hoxe acompañan aquí algunhas das persoas de Pontevedra que forman parte dela, non todas, hai máis persoas de Pontevedra nesta candidatura, persoas que afrontamos este reto e que para min é unha honra encabezar estas candidaturas pois con ilusión, con compromiso, con moito talento tamén e con moitísimo traballo e con moita confianza na capacidade que ten esta sociedade para sacar grandes retos adiante. Están comigo Berta Roldán, Ana Seoane e Kiko da Silva, pero hai máis persoas de Pontevedra como Marta Gómez ou como Guillerme Vázquez, que tamén forman parte desta candidatura. Guillerme Vázquez, decía antes Miguel, é o exemplo do que se pode facer cando unha persoa ten capacidade para incidir e para decidir e cando BNG ten representación. Há 57 os avances que tivo que cando BNG tiña representación no Congreso, agora sigue a trancas e barrancas. Porque estas eleccións non van nin do futuro de Sánchez, nin do futuro de Casado, nin de que vai pasar con Albert Rivera, nin de que vai a pasar con outro, co outro ou co outro. Estas eleccións teñen que ir dos problemas que temos os galegos e as galegas. Estas eleccións van de eliminar unhas portaxes abusivas que son unha estafa na AP9 e que se eliminaron en outras partes do Estado, e aquí non, porque non temos capacidade para incidir e decidir, e cunha concesionaria que ademais presume de que vai incrementando os beneficios da AP9 ano tras ano. Estas eleccións van de darle solucións aos nosos sectores productivos, a pesca, o viño, que vai pasar co Brexit, que vai pasar coa política arancelaria de Estados Unidos, pois esas cousas vanse falar nas Cortes españolas e ali temos que ter capacidade, como decía, propia, galega, para incidir e decidir. Tamén van das infraestructuras, tanto das infraestructuras viarias como das ferroviarias, van da precariedade laboral, van da crise industrial que sufre este país, van de sacar a Ence da ría e de non ter todo o monte galego a disposición dunha empresa que o único que fai é provocar ano tras ano, a non ser que a chuvia axude como neste ano, o maior problema ambiental que ten este país. E temos que dar resposta a todas esas cousas que é o que a sociedade nos demanda. A sociedade neste momento eu creo que está dicindo con moita clareza as forzas políticas que nos temos que preocupar de darlle solución e resposta aos problemas que como sociedade encaramos tamén de cara ao futuro, deixar de mirar no corto plazo e nos intereses partidarios e levantar a cabeza e plantexar solucións para esas cousas. E nós, con esa convicción, presentamos esta candidatura que pretende ser a voz de todo o país, a voz de todos os galegos e das galegas que lle queren a este país e que teñen confianza na súa capacidade. E eu, que son de Pontevedra, que teño a honra de formar parte da Corporación Municipal dende hai moitos anos e do Goberno Municipal, tamén podo decir que cando confiamos na nosa sociedade, e o BNG o leva facendo aquí 20 anos, cando confiamos nos nosos recursos, no noso potencial, no noso talento, na nosa inteligencia, nos nosos medios, somos capaces de facer grandes cousas. Pontevedra demostrou-no. E quen ia decir hai 20 anos que Pontevedra iba a ser un referente internacional en modelo urbano? Pois é non porque BNG sexamos diferentes, é porque confiamos na capacidade que ten a nosa sociedade para afrontar os seus problemas.
E iso é o que lle pedimos a xente o día 10 de novembro. Non lle pedimos que confíe no BNG, pedimos que confíe en sí mesma, que confíe na capacidade que ten a propia sociedade galega, o pobo galego, para enfrentarse aos problemas e para darle solución. Nos queremos ser a voz desa sociedade que necesita unha voz sen ataduras, sen sumisións a Madrid, sen subordinacións a Madrid, e que só teña en conta os intereses do noso país. Creemos que é posible, con Pontevedra demostramos que con confianza podemos cambiar as cousas e tamén con esperanza no futuro. Non podemos deixarnos levar pola desesperanza que parece que nos condena a un país sen recursos, sen esperanza, onde a xente migre. Este país ten moita capacidade, ten moito potencial, crendo en nós mesmas, con dignidade e con respeto para este país, somos seguros que seremos capaces de conseguirlo.